O Concello de Barbadás vén de activar a primeira fase das obras de ampliación do Polideportivo Municipal, un dos principais proxectos do goberno local no municipio. Agora mesmo o primeiro paso é a primeira fase da obra, precisamente, que é a instalación dun elevador. O que hai que dicir é que esta obra vaise a 1.200.000 euros, consiste en darlle unha altura máis ao polideportivo, de xeito que vaise instalar na parte superior do gimnasio con unha moitísima máis amplitude do que hai agora. De feito, quedaría esa zona liberada e ademais instalanse vestiarios e unha sala para as clases dirixidas, de xeito que a pista central tamén quedaría libre desas clases dirixidas, co cal habería máis disponibilidade a efectos de poder ter competicións aquí e equipos que participan no día a día tamén entrenando. Despois verá unha segunda fase, que serán os 250.000 euros de investimento, e posteriormente remataremos a obra. O proxecto de ampliación, que deberá estar rematado a mediados do mes de novembro, conta cun orzamento total de 1,2 millóns de euros.